Néstor Rego destacou e puxo en valor o papel do BNG no Congreso dos Deputados e os avances conseguidos pola súa formación no acordo co PSOE, que permitiu a investidura. Por que Feixóo non foi capaz de conseguir que houvese descontos, por exemplo, na P9, ou que se resolvese a estafa da Facenda Española aos emigrantes retornados ao longo destes últimos 10 anos? Bueno, pois porque ao final Feixóo, como os diputados de que falábamos, está aquilo que manda a dirección do Partido Popular en Madrid, en vez de estar a defender os intereses de Galiza, que era o que lle correspondería como presidente das Xuntas. Así referiuse a que o Bloque Nacionalista Galego conseguiu abrir vías de solución a moitos dos problemas que afectan a Galicia e por extensión á comarca do Barbanza, como é a gratuidade da P9, a mellora do transporte ferroviario, a discriminación tributaria que sofren os emigrantes retornados ou tamén o saneamento das rías. Creo que é fundamental no conxunto de Galiza que é a rexeneración, o saneamento e a rexeneración das nosas rías tamén para recuperar toda a capacidade productiva que teñen. Unhas rías moi ricas das que viven miles de persoas no noso país. É verdade que especificamente se fai referencia a unha que é a ría do Burgo, porque xa hai un proxecto en marcha, xa estaba orzamentada, por tanto será na primeira na que se teña que actuar, pero estamos falando dun acordo que recolle a necesidade de actuar no saneamento e na rexeneración do conxunto das rías galegas. Nesta liña anunciou que o obxectivo do BNG será acadar uns orzamentos que reflictan as partidas necesarias para o cumprimento do acordo.